Dito esto, hoxe mesmo chegamos a un acuerdo, despois de ir pulindo pequenas cuestións nos últimos días, firmamos un acuerdo de pacto para o que resta de legislatura entre o Partido Popular e os membros de SAL, que así estamos aquí. Únicamente, quero ser breve, vou dicir tres cousas. A primeira cousa é agradecerlle a generosidade que está tendo o alcalde de Sanxenxo, Gonzalo Pita, con este acto, porque non é fácil. Teño a total seguridade que se vai a cumplir este pacto a dous anos vista. Os veciños van a entender perfectamente que por encima de ocupar unha silla a toda costa vai a ser as demandas que os veciños e veciñas demandan dos políticos que están ofrendo. Por iso quero reconocerte públicamente o valor, a valentía e o interés que pon de Sanxenxo por encima de calquera ideoloxía política. E quero que iso quede ben claro. Despois, dixo el que vai a ser teniente alcalde. Non vai a ser teniente alcalde, vai a ser vicealcalde.